A nova campaña dirixida a previr riscos laborais nos traballos da viña, incluída a vendima, con documentación técnica elaborada polo persoal do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia, xa está en marcha. A acción está enfocada ao persoal fixo e temporeiro das 5 denominacións de orixe do viño galegas: Rías Baixas, Ribeira Sacra, Ribeiro, Valdeorras e Monterrei, e tamén das 5 indicacións xeográficas protexidas: viño da terra do Barbanza e Iria, viño da terra de Betanzos, Ribeiras do Morrazo, Val do Miño, Ourense e Terras do Navia, así como tamén aos colectivos do sector do viño non incluídos nestas DOs e IXP e as futuras persoas traballadoras deste eido. En concreto, no relativo aos traballos na viña, reflíctense os riscos presentes na preparación do terreo ou nos tratamentos ás cepas, como os derivados do traballo no exterior, a exposición solar e o calor, frío, humidade, do uso de equipos de traballo, tractor, apeiro, rozadoira, motoserra, aramios ou de produtos fitosanitarios, así como os trastornos musculoesqueléticos ou pola manipulación de cargas. No que ten que ver coa vendima, recóllense os riscos laborais durante os traballos da recollida da uva, asociados ao uso de vehículos e remolques, de aparellos elevadores ou de ferramentas manuais, así como os trastornos musculoesqueléticos pola manipulación de cargas.